estamos bueno, bastante próximos ao que nós realmente queremos para o monte, non? Que haya zonas de conservación, que haya tamén zonas, obviamente, de produción, piñeiro e eucalipto, que é o que temos hoxe en día. Sí que reducimos nos últimos 25 anos, reduciuse bastante a superficie de eucalipto, máis que nada porque entendemos que ten que haber unha ordenación. Hai sitios onde o eucalipto non debería estar, pois zonas como estamos facendo agora coa xestión silvopastoril, co rebaño, facer unha faixa de defensa a media ladeira onde estemos os peches para que as cabras a manteñan limpa, pois actuar un pouco nas beiras das pistas, zonas de mananciais que tamén estamos actuando, que ao mesmo tempo nos sirve como cortalumes verde, porque tamén están conectadas en parte coas propiedades particulares. Producimos 130 hectáreas de eucalipto, máis ou menos. E a idea é seguir reducindo, actuando nos bordes de pista. Importante para nós o tema da xestión de cara aos lumes, porque cada vez é unha problemática máis grave, cada vez os lumes son máis agresivos, entonces temos que intentar facer unha xestión de cara a eso. O proxecto aquí co rebaño iniciouse no 2016 cun peche de 15 hectáreas, unha nave para resgardalas e 100 cabras que se trouxeron dos Ancares. A idea era pastorealas, bueno, tirar un pouco dese peche inicial de 15 hectáreas, pero sobre todo, bueno, intentar pastorealas todos os días para tamén aproveitar e manter o monte algo limpo, os bordes de pistas e demais. Desde a comunidade a idea é nada, seguir traballando así, poñendo en valor o patrimonio dentro das nosas posibilidades, seguir apostando por un monte multifuncional, pois pola biodiversidade, que as actuacións que estamos levando a cabo de recuperación de zonas de ribeira, pois sabemos que van a afectar positivamente a biodiversidade, igual que a eliminación de grandes superficies de monocultivo, e aposta tamén pola defensa contra o lume, facer unha xestión que defenda contra o lume. E sobre todo para nós a máis principal tamén é dar a coñecer o monte, a importancia do monte, o beneficio do monte, tanto social, económico, ambiental, que hai para que as xeracións futuras pois se impliquen e o valoren e o defendan, que hai ese relevo xeracional que dé continuidade a todo este traballo colosal.